así que se vos parece. Vale, xa está. Vou vos compartir pantalla porque teño unha presentación. Vou intentar que non sexa demasiado longo demasiado longa a miña palestra porque a miña idea é deixarlle o maior tempo posible a preguntas e incluso debates, se pode ser. Vale, como se... Aquí... Doi primeiro a compartir pantalla, despois presentación. Estou me sentindo profesor da universidade. Estás practicando xa. Sí. Onde está o compartir pantalla? Estou mirando eu tamén por se podo axudarte, pero a verdade é que non teño nin idea. Espero que xa a opción, porque se non é unha movida. Como? No Jitsi. Sí. Vale, abaixo debería saírte. Sí, xa está. Vale. Me dixo a Cintia. E a parte da opción de compartir audio. Pois podemos facer por aquí as proxeccións do ciclo de cine de Avante. Pois mira. Vale. Aquí. Xa está, non? Vale. E isto non. F5. Non. Sí que lle din ben. Simplemente estaba un pouco lento. Pois vale, a miña parte deste obradoiro vai ser basicamente falar de saúde sexual, sobre todo dar unha información suficiente como para poder ter unha sexualidade o máis plena posible e sentíndose seguras e coñecendo todo o necesario. Vou falar tamén sobre todo do tema de prevención de ITS, pero bueno, un rollo un pouco máis holístico, despois xa Cintia vos fala un pouco máis de rollos máis de afectos e de temas menos médicos, pero bueno, intentarei non facelo demasiado medicalizado. Vale. Pois quería falarvos desde a perspectiva dos dereitos sexuais, porque como xa coñecedes, a Carta dos Dereitos Humanos recolle toda unha serie de dereitos así moi xerais sobre o que é necesario para que un ser humano poida vivir, realizarse, vivir unha vida plena e digna, todo o que serían as condicións instrumentais necesarias para que isto podía ser así. Que pasa? Que tería que ter 15.000 artigos para recoller absolutamente todas as cousas que son necesarias para que unha persoa poida vivir con dignidade e de forma plena. Entón, que pasa? Estes dereitos humanos son despois articulados en distintos ámbitos, pois mediante outras cartas. Concretamente, os dereitos LGBT veñen explicados en profundidade nos principios da Yogyakarta, os das crianzas están na Declaración Universal dos Dereitos do Neno, todos os que se refiren a vivir a sexualidade como unha parte integral da experiencia humana con plenitude, están recollidos na Carta Internacional dos Dereitos Sexuais. Dentro desta carta, a idea principal deste desenvolvemento dos dereitos humanos é garantizar que cada persoa teña acceso á realización e expresión da súa sexualidade de forma libre de coerción, discriminación ou violencia, dentro dun contexto respetuoso da dignidade. Isto implica, obviamente, para que isto se poida cumplir é moi necesaria ter unha formación universal en sexualidade desde parámetros que non sexan estigmatizadores e que sexan promotores da diversidade.
Isto na actualidade non se está a cumplir porque, como sabedes, a maior parte das palestras de sexualidade que se dan nos centros de ensino pois son terriblemente cis-heterocentristas, tocan as infeccións de transmisión sexual cun carácter bastante estigmatizante, incluso ca idea de meterlle medo á xente como se iso fora unha ferramenta epidemiolóxica realmente útil para previr a transmisión de enfermidades, cando realmente meterle medo a xente o que fai o que está probado que fai é que dificulta acceder a tanto a información como a facerse probas e saber cal é o seu estado serolóxico de saúde sexual. Entón, é moi importante mudar este paradigma, intentar mudar, sobre todo, iso, como se aborda a saúde sexual, tanto nos centros de ensino como na divulgación en xeral, para a población en xeral. Para iso, para conseguir que todo o mundo teña unha sexualidade o máis plena e sana non no sentido médico, sino máis no sentido de integral, e o mellor posible. Nisto entra tamén, por exemplo, que todo o mundo sepa que existe a posibilidade de non sentir atracción sexual, de non sentir desexo sexual, e que isto é parte da diversidade da sexualidade humana e non é nada patolóxico nin nada malo. Entón, é unha das cousas que é moi importante introducir na formación sobre sexualidade para que a xente, por exemplo, que entra no espectro asexual, non se sinta pois invalidada ou se sinta que está fallando nalgo do que sería necesario para ter unha vida digna. Entón, é un pouco todo o que habería que tocar e que nos está tocando dentro da sexualidade para que realmente a todo o mundo se estuveran a garantir os seus dereitos sexuais. Índonos máis ao plano da saúde sexual per se, dos principais erros de abordaxe deste eido é que, sobre todo, tanto desde campañas de saúde pública como desde a propia divulgación destes temas de saúde sexual, adoita utilizarse o concepto de grupos de risco no sentido de que, por exemplo, dice que o VIH, o seu grupo de risco son os homes que teñen sexo con homes ou as mulleres trans ou as persoas que son traballadores sexuais. Que é o problema disto? Que está, por unha banda, estigmatizando a estes colectivos como que teñen hai unha carga doble. Por unha banda, esta estigmatización ven de decir que todos estes colectivos xa, só por ser destes colectivos, teñen unhas altas posibilidades de contraer algún tipo de ITS, e por outra parte tamén lle aporta un peso moral a cuestión das ITS porque as liga con colectivos que xa están per se estigmatizados, como son as persoas LGBT ou as persoas que fan uso de drogas recreacionais ou as persoas traballadoras do sexo. Entón, é un rollo un pouco bidireccional. Por unha banda, están estigmatizando aos colectivos e, por outra parte, están estigmatizando as persoas que teñen estas infeccións de transmisión sexual. Entón, é moi importante que empecemos a cambiar este paradigma polo paradigma das prácticas sexuais, ou seja, pensar que unha persoa con pene teña sexo anal con outra persoa é unha práctica de risco para o VIH. E dá completamente igual que a sexualidade desas dúas persoas, se son cis ou se son trans ou a que se dedican. Entón, é moi importante empezar a pensar nisto, porque incluso a nivel de políticas públicas, por poñer un exemplo, a PrEP, que vos falarei despois dela, que é o tratamento de profilaxis pre-exposición para evitar contaxiarte de VIH cando tes prácticas de risco, agora mesmo o Sergas só a cubre para grupos de risco, ou seja, para homes que teñen sexo con homes, para mulleres trans ou para, sobre todo, mulleres que exercen a prostitución. Que pasa? Que se, por exemplo, tería máis acceso a este tratamento unha persoa, por exemplo, un home gay que está nunha relación monógama cerrada e que só ten sexo coa súa parella ou que só ten sexo con preservativo,
tería maior acceso a este tratamento que, por exemplo, un home cis heterosexual que compra sexo unha vez a semana e que se nega a utilizar preservativo. E, claro, este é un perigo, sobre todo tamén para os traballadores sexuais que se expoñen a isto, que a estes homes non se lles este dando acceso a este tratamento. Entón, claro, isto para todo, un pouco. Imos xa co tema das ITS, quería falaros tamén, antes de nada, de meterme ITS por ITS, falar un pouco de cal é o concepto de infección de transmisión sexual. Hai que entender que este é unha categorización que se fai un pouco cunha gran carga moral, porque ao final realmente pensar que estas enfermidades non son esencialmente diferentes de outras, de feito, poderíamos meter igual o coronavirus ou algunha outra dentro de ITS, porque cando se ten sexo é moi fácil que se transmitan, ou por exemplo, enfermidades como a sarna, pero cal é a cuestión máis central? Pois que sexa a principal vía de contagio. Que incluso para algunhas, por exemplo, o virus da hepatite C, a principal vía de contagio no seu momento, agora está cambiando, era pues, o compartir agullas ou mediante bancos de sangue, cando ainda non se descubrira o virus e, polo tanto, non se facían screenings para el. E ainda se consideraba unha ITS por todo o tema este de categorización moral. Entón, claro, temos que ter isto moi en conta, que ao final ter unha ITS non é diferente de ter calquera outro tipo de enfermidade que non nos debe dar vergoña, igual que non nos dá vergoña romper unha perna ou coller a gripe, e que eso que é moi importante telo en conta tamén cando afrontemos pois, temas de saúde pública ou cando vayamos ao médico. Vale. Indo xa, cales son as principais infeccións de transmisión sexual das que vos quería falar, divídense según o tipo. Ou seja, hai principalmente, podémoslas dividir en víricas, cando están causadas por virus, bacterianas, cando están causadas por bacterias, parasitarias, cando as causan parásitos, e fúlxicas, cando as causan fungos. Ou seja, e estas características principais pues, tamén nos van a dar unha serie de información que é moi interesante porque son compartida por todas as ITS dese grupo e sirvenos tanto para a prevención como para saber un pouco como funcionan. Por exemplo, as ITS bacterianas pues cúranse mediante administración de antibióticos e, polo tanto, son todas enfermidades que se poden curar e eliminar do corpo para sempre. O tratamento pode ser máis fácil ou menos fácil. Agora empezan a entrar factores como as resistencias a antibióticos, como no caso da gonorrea, que cada vez hai máis gonorreas resistentes a antibióticos, pero en xeral son enfermidades que dentro do que cabe son fáciles de curar, aínda que poidan causar danos graves se non se curan. En cambio, as víricas é máis difícil eliminalas do organismo e moitas delas quedan con nos para sempre, ainda que sexan latentes e non nos causen ningún tipo de problema. Vale, vou a casi ir unha por unha, despois vou a dedicarlle bastante tempo ao VIH porque realmente sirve para ilustrar moitas das cuestións de prácticas, pero quería falarvos un poquinho unha a unha de todas. Comezando polas hepatitis, é importante saber que hai tres tipos, a hepatite A, a hepatite B e a hepatite C. No caso da A e a B existe unha vacina, en principio todas deberíamos tela posta, e nada, unha vez que te vacines contra ela, estás protegido en principio durante 10 anos, e habería que ir na carta de vacinacións que tedes, pois xa creo que vos avisan de cando che toca, cando vas a facer unha revisión médica. Como se transmitirían? Pois son diferentes na vía de transmisión. A hepatite A está principalmente presente en feces, polo tanto, transmítese dentro do ámbito das prácticas sexuais mediante un anilingus ou compartindo xoguetes sexuais e tal. En xeral, calquera práctica na que pudera terse contacto ca zona anal e, polo tanto, entrarse en contacto con este virus. A hepatite B
ten exactamente as mesmas características que o VIH en canto a transmisión, polo tanto, xa, cando falemos do VIH xa o vedes, pero, bueno, basicamente está presente en fluidos biolóxicos como sangre, seme ou en fluido vaginal, por exemplo. A protección vai ser exactamente a mesma, entón xa vos comento despois. E despois está a hepatite C, que se descubriu máis recentemente, aínda a día de hoxe non existe ningún tipo de vacina, e está únicamente presente en sangue. Por lo tanto, as prácticas que son de risco para a transmisión de hepatite C son as que involucran a presencia de sangre, como poden ser prácticas de BDSM, ou fisting, ou, en xeral, calquera tipo de práctica que sexa moi abrasiva e, por lo tanto, poida causar pequenas feridas, que igual non son prácticas tan de risco para o VIH, pero sí para a hepatite C, porque, aínda que sexan dous virus que están presentes na sangre, a hepatite C é 10 veces máis infectiva. Entón, cousas que co VIH, como, por exemplo, que a xente pode decir que me sangraban as encías a esta persoa que me liei, é posible que me contaxiara. No VIH non, porque o número de copias en casi todos os líquidos biolóxicos non é suficiente como para que con esas cantidades haxa unha infección. En cambio, para a hepatite C sí que se pode dar cando hai pequenas cantidades de sangue. Ou pode ser, por exemplo, cando unha persoa con vaxina está menstruando, tamén é outro dos casos nos que pode haber contagio. Nada. Pasando xa ao... bueno, non vos comentei, pero estas enfermidades, en principio, a A e a B, as hepatites A e B, causan dano hepático, ou seja, dano no fígado. Un dos síntomas máis característicos delas é a ictericia, ou seja, que se vos pon a pel amarelenta e o branco dos ollos tamén. E a sintomatoloxía pode ser pois desde febres, mareos, dor na zona do fígado e demais. En principio, a A e a B cúranse, pasan unha fase aguda e despois curan, e a C, no 50% dos casos cura e no 50% dos casos queda como enfermidade crónica, que vos queda xa para toda a vida, que pode combaterse a sintomatoloxía. Vale. É que, claro, non vos vexo. Se queres facer preguntas, mellor escribide no chat que me sona o ruidito e vexo. Sí. Queres comentar algunha cousa, Rebeca e Rocío? Ou non? Vale. Xa. Bueno, de momento sigo. A ver se non se me vai demasiado de tempo indo unha a unha. Vale, despois está o herpes, que é das máis coñecidas, hai varios tipos, e basicamente é un virus que causa unhas erupcións na pel, primeiro unhas ampollas que despois rebentan e queda como unhas feridas, e que a zona exactamente desas ampollas, as feridas, teñen unha alta infectividade, ou seja, se tocas esa zona, é fácil que se contaxie. O virus do herpes, en principio, queda contigo para toda a vida, pero normalmente é un virus que no momento no que te contaxias, pois despois nos próximos meses ou anos, cando teñas unha baixa de defensas ou teñas moita ansiedade ou distintas formas de estrés sobre o corpo, poden causar que volva a aparecer, pero o normal é que cos anos vaya sendo cada vez menos e menos frecuente e despois podes botar moitos anos sin el. Por exemplo, é bastante parecido o herpes xenital do labial, funciona moi parecido. Por exemplo, tuve un herpes labial cando me contaxiaron en 2011 e saleume como de aí a uns meses, despois de aí a outros tantos meses volvo a salir, o ano seguinte saleu outra vez e nunca máis. E xa van 9 anos, casi, sin que me volvera a sair. En xeral, é un pouco o habitual con todos os tipos de herpes. Quédache o virus no corpo, pero mentras que non tes as feridas, non o podes contaxiar, entón tampouco é algo que sexa demasiado preocupante, ainda que, claro, no momento no que saen é incómodo.
Despois está o VPH, o virus do papiloma humano, que é un virus que pode causar as verrugas xenitais e que na zona da verruga é altamente contagioso. Que pasa? Moitísima xente teno completamente asintomático. Entón, é moi difícil de diagnosticar e de previr o seu contagio. En principio, como son tanto herpes como o VPH aparecen sobre a pel, a forma de evitar o contagio sería mediante métodos barreira, como é o preservativo ou o dental dam, cubrindo a zona na que está a erupción que causan, ou as verrugas ou as feridas do herpes. Concretamente, para o VPH, desenvolveuse unha vacina que agora mesmo está disponible por parte do Sergas para mulleres, creo que son menores de 32 anos, non estou seguro, é que foron actualizando. Primeiro era para mulleres adolescentes e foron subindo pouco a pouco a idade. E, por exemplo, para homes que teñen sexo con homes, subiron agora hasta 42 anos. Entón, para homes menores de 42 anos ou mulleres, en xeral, creo que son menores de 30, pode despedila e é completamente gratuita, porque o importante da VPH, que aínda que pareza que é unha tontería, porque ao final sale unha verruga e usas un destes produtos de nitróxeno líquido para conxelalas e que che caian, o problema é que algunhas cepas de VPH causan verrugas que poden chegar a convertirse nun cancro. Sobre todo o problema no cancro de cervix uterino, que moitas veces causado por VPH. Entón, é importante que se a maior cantidad de xente posible se vacina, pode evitarse a difusión deste virus e, por lo tanto, evitar que xente con útero teña este cancro, reducir o número de xente que o teña, ou incluso tamén se detectou en cancro anal. Entón, tamén por iso se está repartindo entre homes que teñen sexo con homes. Cousa que volvemos ao tema dos grupos de risco no canto de prácticas, porque como se as persoas heterosexuais non tiveran sexo anal. Sí, Cintia, comenta. Bueno, carai, Jorge, creo que... non se me ve, non. Unha cousa moi interesante tamén aquí, que, bueno, que a mí me parece interesante no que é o marco de dereitos sexuais, non, que facía Xante mención antes, é que no momento no que unha persoa que accede á vacina do VPH por grupo de risco HSH, categorizado así, pasa a formar parte do seu expediente médico, é algo tamén bastante importante a hora de que como afecta eso á vida de cada persoa, que eu podo estar disposta o sea, a mellor quero acceder á vacina, pero non quero acceder a que no meu historial médico pois aparezas, non? Registrado de esa forma. Entonces, bueno, caemos outra vez no mismo de o que supón, o estigma que supón os grupos de risco na sanidade pública. Pero nada máis. Estaba parando mogollón en cada ITS e non quería, pero tamén facer comentarles por encima sin decir as cousas máis importantes tamén me dá cousa. Entón, se vos parece, pasamos ás bacterianas, que son, como vos dixen, ITS que son relativamente fáciles de curar. O problema é, por unha banda, que ás veces son difíciles de detectar, porque, por exemplo, a sífile, aínda que ten ten distintas fases, nas primeiras sí que ten unha sintomatoloxía que pode detectarse, non vou decir con facilidade, porque tamén é fácil confundila con outras cousas, pero despois ten a fase 3 na cal se pasa a ter ningún tipo de síntoma durante anos. Pode estar igual 30 anos sin aparecer ningún tipo de síntoma. E despois xa ven a fase final, a fase 4 de neurosífile, que causa daños graves e irreversibles. Entón, por iso é importante tamén detectala a tempo. En xeral, iso, cas bacterias, sobre todo a gonorrea, a clamidia e o micoplasma, adoitan
facer que os conductos xenitais segreguen un líquido viscoso. No caso da gonorrea é máis verdoso, no caso da clamidia máis micoplasma máis blanquecino, pero bueno, que segregan un fluido que igual pode ser máis incoloro en algúns casos e podes non darte conta, pero que é altamente contagioso. Despois, no caso da sífile, crea unha ferida que se chama chancro sifilítico e despois tamén unhas pequenas erupcións por todo o corpo que tamén teñen alta cantidade de bacterias e, polo tanto, tamén alta infectividade. En xeral, os métodos de protección contra elas son basicamente o preservativo e métodos barreira e iso tampouco me quería meter moito máis. Xa comentei. Nada, que me decía Emilio que había que comentar o da resistencia antibiótica, pero que xa vos dixen que sobre todo é un problema no caso da gonorrea. Por sorte, a sífile a día de hoxe non está amosando ningún tipo de resistencia a antibióticos, entón, eso, é unha enfermidade que se a deixas pasar durante anos sin pillala, pode ser moi fodida. Pero no momento no que detectas que tes sífile é un pinchazo de penicilina e xa está. É moi fácil de curar. Nada. Que máis vos quería decir destas? Nada, case vou a seguir avanzando despois cando remate todas as dúbidas que teñades, preguntades máis, porque senón podemos botar aquí 4 horas. Despois pasamos ás parasitarias, como son os piollos púbicos, que coñecedes maiormente como ladillas, por falar un pouco do nome en galego, piollo púbico ou piollo pato, que son basicamente uns artrópodos, que son como os piollos que temos no pelo da cabeza, pero que viven preferentemente na zona púbica porque precisan unha temperatura alta para vivir e para reproducirse. Entón, un dos tipos de ITS nos cales que é prácticamente imposible previlas, non hai ningún tipo de protección que poidades ter porque van a estar preferentemente na zona púbica, pero poden aparecer en outros puntos do corpo, como son as axilas ou simplemente no pelo que hai na zona da barriga ou calquera zona. Entón, dá igual o tipo de barreira que usedes, se unha persoa ten piollos púbicos, moi probablemente idedes a coller. Que pasa? Son relativamente inocuos no sentido de que non causan moito daño, causan moita molestia porque pica, pero xa está. Para librarse deles simplemente hai que utilizar unha loción, como no caso dos... prácticamente o mesmo que para os piollos, ou seja, tedes que botar unha loción nas zonas... Bueno, concretamente é recomendable botar por todo o corpo, menos na cabeza, deixar actuar e despois, unha semana máis tarde, volver a facer o tratamento porque o tratamento mata os adultos, pero non a todos os ovos. Entón, no momento, para a semana seguinte xa terán nacidos esos ovos, ainda non lle estará dado tempo de poñer ovos a eles e haberá que facer un segundo tratamento e xa debería estar. Teñen un pouco o problema de que tamén están gañando resistencias, entón tamén... igual, se non vos funciona un tratamento, tedes que cambiar a outra marca. Pero... Vale. Sí, leme. Sí. Pois a verdade é que para o VPH non coñezo, non me sona que tamén estén incluídas as persoas trans. Pero podemos preguntar a Pernas, que seguro que ten exactamente o dógano que sale. E nada, cando sepamos, comentámosche. Vale. E despois están as fúnsicas, que afectan sobre todo a persoas con vaxina.
porque fundamentalmente están causados polo fungo cándida, que é un fungo que xa está presente na flora normal de prácticamente todo o mundo. O que pasa é que cando che pasan unha cantidade moi grande de células de cándida, pois causa unha infección que é bastante incómoda porque causa un fluxo anormal, causa picazón, causa quemazón ao mexar. E tamén pode afectar a persoas con pene, pero é máis difícil que... Basicamente, os fungos precisan un espazo moi húmido, con as condicións moi húmidas para sobrevivir. Entón, nas persoas con pene, a non ser que teñan pois un prepucio moi grande e non o limpen a miúdo, nese caso sí que pode aparecer unha infección de cándida, pois non é tan habitual. E nada, basicamente trátase con un antifúnxico e tamén están aparecendo variedades cada vez máis resistentes, pero bueno, en principio de momento é relativamente sinxela de curar. Tamén a cuestión ca cándida é que como é un organismo que xa está presente na biota normal do corpo, tamén podes ter unha infección de cándida sen unha relación sexual de risco, simplemente que a propia cándida que tedes vos, pois porque tedes un gran baixón nas defensas, empezou a multiplicarse sin control. Ou porque igual tomastes moitos antibióticos e vos matou o resto da flora natural e, polo tanto, quedou aí un espacio vacío para vivir e florecer, pero iso, o máis habitual é que sexa unha transmisión por unha relación sexual. Nada, imos agora co VIH, que ao final, como é a que máis medo lle ten a xente, tamén quería darvos máis información para quitar un pouco este medo. Decir que un retrovirus aporta vos pouco na vosa vida, simplemente é algo que fai que sexa máis difícil de curar. Nada, decir que de momento non ten unha cura definitiva, pero que sí que hai tratamentos moi efectivos que consiguen eliminar, pois, facer que o VPH non chegue a causar a enfermidade do SIDA, o síndrome de inmunodeficiencia adquirida, e, polo tanto, tense unha vida completamente normal. Simplemente hai que tomar os medicamentos todos os días e xa está. Entón, simplemente iso. Xusto a día de hoxe acaba de chegar a fase 3 unha vacina contra o VIH, que é a primeira vacina que chega a esa fase en 10 anos. Entón, está a xente moi contenta porque a fase 3 implica que xa están facendo probas da vacina en humanos. O sea que é posible que dentro de poucos anos exista por fin unha vacina do VIH e empecemos a acabar ca pandemia. E nada, decir que iso, que a día de hoxe, como ter o VIH implica prácticamente facer unha vida completamente normal, porque é tomar o medicamento e xa está, e de feito, é algo que temos que ter moi claro todas, é que unha persoa que vive co VIH está en tratamento, é moito menos probable que che pase o VIH que unha persoa que pensa que non ten o VIH. O sea, basicamente, por unha persoa que ten o VIH e está con tratamento, vai ter tan poucas copias de virus na sangue, o que se chama indetectable, porque non hai unha cantidade suficiente de virus na sangre como para que ningunha proba detecte que ese virus está aí, pois implica que tampouco se pode transmitir, porque calquera tipo de patóxeno ten que transmitirse nunha cantidade suficiente como para producir a infección no corpo da persoa que chega, porque senón as células inmunolóxicas da persoa pois van a acabar ca maioría das células ou das bacterias ou dos virus que entran e non van a causar infección. Por eso, unha copia de VIH nunca vai a infectar a ninguén, ainda que yo inyectes en vena, porque nada máis entre no corpo vai a aparecer un glóbulo branco e vai no comer. Que pasa? Se entran 100 copias, 1000 copias, é cando pode darse a transmisión. Entón, que pasa? Unha persoa que vive co VIH e que se está tratando, xamais, nunca vai a poder
transmitir este virus. En cambio, unha persoa que non sabe o seu estado serolóxico porque non se fixo ningunha proba de ITS nos últimos 2-3 anos, é exactamente o grupo de xente que a día de hoxe están transmitindo a enfermidade. Bueno, o virus, non a enfermidade. Como se transmite o VIH? E, polo tanto, tamén o virus da hepatite B, que xa vos dixo que se transmitía exactamente igual. Básicamente, ten que darse 3 condicións. Ten que estar presente o VIH, ou seja, ten que ser unha persoa que ten o VIH para poder transmitilo, básicamente por que non se xera por xeración espontánea. Esa persoa ten que emitir algún tipo de fluido con capacidade de transmisión, que son, básicamente, a sangue, o semen, o fluido vaginal, o leite materno, a mucosa anal, nesa orden de transmisibilidade. Ou seja, basicamente, os que teñen maior capacidade infectiva son a sangue, o seme e moito menos o fluxo vaginal. O resto teñen menor. De feito, técnicamente, a mucosa anal non tería tampouco capacidade infectiva, o que pasa que moitas veces na medio da mucosa anal vai mezclada sangue. E despois está unha vía de entrada no organismo, ou seja, un corte ou unha mucosa que permita a transmisión. O sea, por exemplo, a mucosa anal é unha mucosa que permite a entrada do VIH. Unha zona de entrada que igual non é tan intuitiva é xusto no borde do glande, porque é unha zona do pene que ten moitísimas cantidades de células brancas en superficie. Supoño que o motivo evolutivo era para protexer de ITS, pero que pasa? Que o VIH ataca as células brancas. Entón, como están aí en primeira liña, é moi fácil que simplemente por calquera tipo de microfisura, cantidades X de virus atravesen o epitelio, entren aí e xa empezan a reproducirse nestas células blancas. Entón, basicamente, son as vías de entrada, ou seja, un corte, mucosa anal, mucosa vaginal, o glande, bueno, sobre todo debaixo da coroa, ou incluso mucosa bucal, ainda que é máis difícil. Pero se, por exemplo, no momento no que se exacula na boca ou se entra sangue na boca, xa hai a cantidad de virus suficiente como para que poida atravesar tamén a mucosa bucal. Entón, claro, a partir cando tedes este coñecemento, podes deducir as formas de transmisión e tamén as formas de prevención desta transmisión. Queríamos falar un pouco do VIH en persoas con vaxina, porque é algo que non se adoita falar, porque precisamente polo tema de que as campañas de saúde pública se centran en homes que teñen sexo con homes, acabase deixando de lado a existencia de transmisión de VIH en persoas con vaxina e, polo tanto, pásase de que sexa algo que pasa menos numéricamente a algo que é invisible, polo tanto, as persoas con vaxina están completamente desprotegidas porque non saben que se pode transmitir. Cales son os factores de risco? Pois, por exemplo, compartir xoguetes sexuais, enlavalos entre unha e outra persoa, a penetración de fluxos vaxinais portadores de VIH no organismo de outra persoa, por exemplo, no caso do cunilingus, ainda que realmente a efectividade desta práctica é moi, moi, moi baixa. Ou seja, hai escasos casos contados, confirmados en todo o mundo de que isto fora así. Pero sabemos que é posible. Obviamente, levase mogollón este risco desta práctica no caso de estarse menstruando. Porque, claro, con presencia de sangue xa hai moita máis probabilidade de transmisión. Vale, despois, iso. En xeral, a cuestión é, se entras en contacto con un dos líquidos que mencionei antes, sangue, seme ou fluido vaginal ou leite, é posible
a transmisión se entra en contacto con algunhas das zonas que comentei antes. Non é o mesmo para persoas con vagina que para persoas con pene. É igual. A forma de protección principal pois é lavar os xoguetes sexuais entre unha persoa e outra, preferentemente, ou usalos poñéndolle un preservativo e cambiando para cada persoa, ou no caso de cunilingus ou outras prácticas como o anilingus ou o tribadismo, que se non coñecedes o término, é frotar unha vulva contra outra, utilizar o dental dam, que é como a forma máis barata de facelo, en vez de comprar un preservativo de dental dam, que poden ser bastante caros, é coller un preservativo peneano e coller unhas tesoiras e abrilo pola metade, e é basicamente o mesmo, e funciona igual, e colocalo encima da zona vaginal e xa está. Vale, despois o que vos comentei antes de que da PrEP, a PrEP é un medicamento que contén un par de fármacos que se usaron fai anos no tratamento do VIH e que a día de hoxe o que se fai é darllos a unha persoa para que estén presentes no seu organismo e eviten a reproducción do virus e, polo tanto, como non se pode reproducir, valle dar tempo ao organismo a acabar con todas as copias deste virus que entren nel e, polo tanto, a persoa non se vai infectar. Entón, este medicamento que, como vos dixen, ahora mesmo está disponible para HSH, mulleres trans e persoas que exercen prostitución. De feito, creo que mulleres que exercen prostitución, creo que para homes non está. Pois iso, pódese tomar de dúas formas, ou de forma regular, ou seja, como se tomaría o tratamento do VIH, ou seja, todos os días, ou de forma puntual, tomando o día antes de ter prácticas de risco, o día das prácticas de risco e os días seguintes, durante unha semana. E despois está a PEP, a profilaxis post-exposición. Que é isto? Pois, se tivestes unha práctica de risco e tedes medo de que pudestes estar expostos ao VIH, podedes ir a calquera centro de saúde e pedir un tratamento de profilaxis post-exposición. Que é isto? Pois vamos a dar tamén este medicamento, creo que está conformado polos mesmos fármacos que ten a PrEP, e delo tomar durante varios días para evitar que o virus se propague ao principio no voso corpo e darlle ao voso corpo o tempo suficiente para eliminalo. Que pasa? Claro, isto vai a ter efectividade durante as primeiras 24 horas desde a práctica de risco ou como moito 48 horas. A partir de aí xa ides ter tantas copias do virus no corpo que se van a ocultar dentro dos glóbulos blancos por todo o organismo e este medicamento non vai a ser capaz de eliminalo. Senón, podería eliminar o VIH en persoas seropositivas e sería maravilloso, pero non funciona así. Entón, é importante que sepades que existe esta ferramenta porque casi ninguén o sabe. E, por exemplo, unha persoa que é víctima de unha violación ten a posibilidade de tomar isto, a PEP ao día seguinte e, polo menos, estar tranquila de que dentro do malo, pois que, aínda que esa persoa tuvese o VIH, non lle vai pasar. E iso, a efectividade vai baixando co paso dos días. Pasa de, creo que se a tomas nas primeiras 24 horas, creo que era de máis do 90%, e despois vai baixando. Creo que nas 48 horas xa debe de baixar como 60 ou así, e despois xa en picado. Desde o Grupo de Saúde Sexual de Avante fixemos agora este ano polo día 1, o día da loita contra a SIDA, un par de infografías sobre que é a PrEP, como tomala, como pedila, como conseguila e nada, que podedes atopalas nas redes de Avante. Agora estamos a ver se conseguimos que o Concello de Santiago nos pague editalas en papel. Basicamente porque este material que creamos nós este mes é o primeiro que existe en lingua galega sobre este tema. Entón, parece-nos importante que este disponible e nada. Queríamos falar tamén do chemsex, xa volvendo a ITS en xeral, que, para os que non coñecedes este termo, é a práctica de tomar
pois, distintos tipos de drogas e ter sexo. Entón, é algo que, sobre todo, é moi popular en cidades grandes como Madrid, Barcelona ou por Europa adiante, que, basicamente, pasar todo un fin de semana ou toda unha noite tomando drogas e tendo sexo pois, con unha ou múltiples parellas. A cuestión alrededor do chemsex é que a toma de drogas implica unha disminución da capacidade de avaliar o risco e de tomar decisións pois, en base, de forma completamente racional. Entón, é moi importante que cando se vai a practicar, pois, ter unha sesión de chemsex, establecer os límites que antes de tomar as drogas, ou seja, falar ca parella ou parellas cas que vayades a quedar. É dicir, por exemplo, pois, non me sinto seguro con que me xaculen na boca. Pois, decilo xa antes de facer a toma de drogas para establecer este tipo de limitacións, que ao final, alrededor do tema da saúde sexual é o máis importante. Entón, queríamos falar un pouco da cuestión da reducción dos riscos. Que nós, sobre todo, desde o grupo de saúde sexual de Stop Sida e desde Avante intentamos traballar desde esa óptica, non nos gusta dar nin consellos, nin instruccións, nin decirle a xente como debe ser a súa vida sexual. O sea, entendemos que cada persoa debe ser completamente responsable sobre o nivel de risco que está disposta a asumir. O sea, de feito, comentaba outro día onte ou antonte Artemis por Twitter un paralelismo que me pareceu moi adecuado entre a cuestión do COVID e a cuestión das ITS. O sea, cada persoa sabe cal é o nivel de risco que pode asumir co COVID. O sea, ti sabes, si vas a xuntarte con unha amizade, pois falas con esa amizade, sabes si estuvo exposta, si foi de viaxe a unha gran cidade, ou si estuvo indo de festa, ou si non, e decides si o nivel de risco que estás asumindo saltándote a prohibición de non quedar con non convivintes indo a ver esa amizade é asumible para ti, mas para esa persoa porque basicamente te apetece moito vela e estás un pouco illada e tes que entre ti e esa persoa decides cal é o nivel de risco que queredes asumir. Pois casi tes exactamente o mesmo. O sea, igual tes o nivel de riscos que estás disposto a asumir na tua vida sexual é moi baixo, tanto prefires utilizar sempre preservativo para absolutamente todas as prácticas, realizar o sexo oral con preservativo ou conilingus e anilingus con dental dam e todo isto, e iso está perfectamente ben, ou igual prefires non utilizalo porque prefires simplemente te sintes máis libre, menos constreñido na tua vida sexual, máis espontáneo e tal, pois non utilizándos e nos non imos a decirche que eso este mal. Entón, nos simplemente queremos dar absolutamente toda a información disponible alrededor da saúde sexual para que cada persoa, xunto cas persoas cas que ten esta vida sexual, decidan o nivel de risco que están dispostas a asumir. Entón, para isto é moi importante sentirte cómoda ca persoa ca que vas a practicar o sexo e sentirte cómoda establecendo os límites. Porque moita xente dalle corte, pois decir, pois non me apetece facer isto, ou non me sinto cómoda facendo isto. Pois o máis importante alrededor da saúde sexual, máis importante que decirle a todo o mundo tienes que usar condón absolutamente sempre, é sentirte cómoda poñendo límites. Tanto para a saúde sexual no sentido epidemiolóxico de ITS como de disfrutar do sexo, ter unha sexualidade sana. Porque igual hai prácticas que simplemente non te apetece porque non te apetece, non porque teñas medo de que se vayan a contagiar algo e é completamente lexítimo e debes ser capaz de establecer eses límites. Vale. Outra cousa que é importante para a reducción de riscos é ter en conta que hai situacións como os cuartos escuros, zonas de cruising, habitacións coa luz apagada, nas cales vai ser moi difícil observar se a tua parella sexual presenta algún síntoma. Cuestións como, por exemplo, a sífile ou o herpes, é posible velos, porque, por exemplo, na sífile aparece o chancro sifilítico ou unha erupción. No caso de gonorrea e clamidia, pois pode haber esta secreción purulenta na zona vaginal ou no pene.
ou no herpes é bastante visible a ferida que causa. Entón, nese sentido, se estás nunha zona moi iluminada e podes ver ben o corpo da tua parella sexual, é máis fácil ver se estás expoñéndote a transmisión desas ITS ou non. Que pasa? Tens que ter en conta que cando vas a ter sexo nunha zona na que non podes ver con facilidade, pois é máis o nivel de risco para a transmisión deste tipo de ITS é máis alto. Despois decir que o preservativo, ao final, é a barreira que protexe do maior número de ITS, prácticamente de todas, menos os piollos púbicos ou tamén, por exemplo, o herpes pode aparecer, por exemplo, na zona inguinal ou incluso se pode estender por outras zonas do corpo. Entón, igual, o preservativo peneano non o cubre. Pero, en xeral, para a maior parte das ITS, é a barreira que máis protexe. Nada, que no caso de ter sexo en grupo, é importante acordarse de que é preferente usar distintos preservativos e distintos xoguetes con cada persoa, porque ao final se usas un preservativo cunha persoa e despois con outra, pois todo tipo de virus ou bacterias que estiveran presentes no conducto anal da primeira persoa pasan directamente ao conducto anal da segunda persoa e é unha vía de contagio moi directa, prácticamente máis directa que entre ti e esa persoa, a primeira persoa. Entón, para protexer os demais, é importante isto. Claro, tamén volvendo ao tema da referencia do COVID, ti eres consciente do nivel de risco que asumes ti, pero, por exemplo, o que non podes facer, entendes que non podes facer, é ir de festa e expoñerte mogollón a distintos tipos de persoas que poderían ter o COVID e despois quedar cos teus avós, sin decirlles que estivaches de festa, porque non estades negociando o nivel de risco con tal. Pues, en saúde sexual tamén é importante entender falar do nivel de risco con información. Tamén, dicindo isto, non quero decir que lle teñades que decir ás vosas parellas sexuais, pois, levo follando con tanta xente, tantas semanas e tal. Non é un paralelismo directo. O sea que co COVID sí que esperaría que o contaras, pero hai que entender que co tema das ITS hai un grande estigma e pode costar moitísimo falar estas cousas. Por eso, no tema das ITS é moi importante entender que a responsabilidade que tes maior é de protexerte a ti mesmo e de asumir os riscos que ti estás disposto a asumir, basicamente porque ti non sabes hasta que punto as persoas que estás a ter sexo non se están dicindo toda a verdade porque lles dá vergoña, porque pensa que vas a pasar deles ou a pensar mal sobre eles se che din toda a verdade, entón poden non sentirse cómodas contándoche toda esta información e ti non o sabes. Por iso é moi importante, no caso dos ITS, sí que pensar sobre todo no nivel de risco que ti estás disposto a asumir e iso, e protexerte pensando en ti. Vale, que máis? Vale, que é moi importante tamén observar o teu corpo e no momento no que ves algo sospeitoso, pois acudir ao médico. O sea, é importante non pasar bueno, xa me pasará, seguro que non é nada. Pues, ao final, o tema temos a atención primaria está para iso. É moito máis fácil prácticamente calquera tipo de ITS atallala canto antes a pilles en xeral calquera enfermidade. Entón, isto non é só para as ITS. Si vedes que tedes algo sospeitoso no vosso corpo sobre calquera cousa, é preferible acudir ao médico que non sexa nada a pasar e que sí que o sexa. E nada, despois, unha cousa que tamén me parece moi importante resaltar é que non todas as ITS se poden previr á perfección ou incluso que se poden previr, pois sempre tes algún tipo de accidente, sempre se pode romper un preservativo, sempre podes un día ter menor percepción do risco, ter prácticas máis de risco, e que tampouco pasa nada. O sea, hai que desmitificar as ITS que se nos venden desde a moral pseudo-cristiana como o peor que te pode pasar, que quedas estigmatizada de por vida, e non é así. O sea, é unha enfermidade como calquera outra, pásala e xa está. E incluso, se non unha que non pasas, como pode ser o VIH ou a mitad das veces a hepatite C, pois vas a ter unha vida completamente normal.
Entón, é importante tamén ter isto en conta, que ao final é importante disfrutar da vida sexual sin vivir con medo. Porque, realmente, do que nos damos conta no voluntariado do Stop SIDA de Avante é que moitísima xente ten pánico a ter sexo e disfrutar da súa sexualidade porque lle meteron moitísimo medo co tema das ITS. É importante ir perdendo ese medo. Porque, como xa dixen antes, ese medo, ao final, é malo desde o punto de vista epidemiolóxico porque moita xente paraliza a hora de querer coñecer o seu estado serolóxico. E falando disso, de como coñecer o vosso estado serolóxico, quería comentarvos tamén como se poden facer estas probas de ITS. Este mapa que tedes aquí é un que fixemos en cooperación co Concello de Santiago e poñía un pouco por ilustrar. Como se pode facer unha proba de ITS? Pois podes pedir cita no médico de cabeceira e solicitando unha seroloxía. Sempre teñen bola que dar. Ou seja, un médico de cabeceira non pode decir non, pois pedirvos un historial das prácticas sexuais exactas que tivestes e senón negarse a que fagades esta proba. É importante que, sobre todo porque as probas que facedes no médico de cabeceira cubren todas as ITS. Famos unha proba de sangue e xa sabedes se tedes calquera das ITS que vistes antes, bueno, menos os piollos púbicos que se fan por observación. E o VPH, iso tamén. Pero o resto védelas mediante unha proba de ITS no médico de cabeceira. E é importante que, se, por exemplo, vos o médico de cabeceira vos pon trabas, se vos di xa fixes esta proba o ano pasado, se non tiveches prácticas de risco, non che vou facer. É moi importante que poñades unha queixa, porque se vos fan eso a vos, tamén o está facendo máis xente e é un perigo da saúde pública. Porque, ao final, é importante, recomendable, facerse probas de ITS, pois, polo menos unha vez ao ano, ou se tes unha vida sexual con moitas prácticas de risco, pois máis a miúdo, pero, en xeral, polo menos unha vez ao ano, porque, aínda que para a maior parte das prácticas teñas prácticas non de risco, o preservativo case sempre hai unha ínfima posibilidade de que algo non te darás conta e que compartirás un xoguete sexual e non sexas consciente de telo feito ou de igual estimulaches a tua parella analmente ou vaginalmente ca man e despois a ti mesmo e non caíches en que estabas tendo unha práctica de risco. É moi fácil, é posible que teñas prácticas de risco e non sexas consciente de que as tiveches. Por iso é moi importante ter un coñecemento regular da túa saúde sexual. E en cousas como isto, facerse probas de ITS ou, no caso das persoas con vaxina, ir regularmente ao xinecólogo é tamén unha forma de cuidar da vosa saúde, aparte do tema de reducir as prácticas de risco. E despois, nada, outras opcións que tedes xa concretamente para a proba rápida do VIH, por exemplo, podes comprar a proba rápida nunha farmacia e facela na casa. Eu, personalmente, isto non o recomendo, punto 1, porque costa cartos e hai formas de facelo gratis, e punto 2, porque creo que é moi necesario o acompañamento. O sea, ao final, facerte unha proba do VIH é algo que causa moita ansiedade e presión psicolóxica, e facelo ti só, estando ti só na tua casa, pode ser duro, sobre todo como salga positivo. Entón, eu sempre recomendo ir ou facelo no médico de cabeceira ou, por exemplo, se queres facer a proba rápida, que é moi fácil, simplemente vas alí, fas a proba e aos poucos minutos che din a resposta. Entón, é moi cómodo ir aos centros querotemais. Porque, basicamente, ali xa teñen xente entrenada para isto, vai a ser, en xeral, o trato que temos cos centros querotemais de, polo menos, Santiago e Vigo, son xente moi agradable e van a tratar moi ben. E é, para min, das mellores opcións, concretamente, para facer unha proba rápida de VIH, que igual puideches ter unha proba, igual tuvestes práctica de risco con unha persoa concreta e despois empezades a preocuparvos. Que pasa? Hasta pasados 2 meses, ou polo menos mes e medio, se te faz unha proba de unha serolóxica no médico, non che vai salir o positivo do VIH porque tarda tempo en ter un número de copias suficientes no sangue como para que sexa positivo. Que pasa? Podes ir os dous. Se desos dous ao centro quero te vos facedes os dous a proba rápida, se están os dous negativos non pode haber a transmisión. Entón, para iso é moi cómodo. E despois,
non en Santiago, pero noutras cidades, existen os centros de ITS, que, por exemplo, no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, non sei se tamén hai algún na Coruña, non estou seguro, pero sei que no Álvaro Cunqueiro de Vigo teñen un centro de ITS no cal directamente, sin pasar por atención primaria, podedes ir e pedir probas de ITS. Que pasa co tema da atención primaria? Que moita xente dalle corte porque o médico que se atende é o mesmo médico que atende a súa familia. E aínda que estes médicos teñen un compromiso de confidencialidade e é ilegal que lles conten nin temas sobre a túa saúde sexual, nin sobre a túa sexualidade, nin sobre a túa identidade de xénero a ninguén, poderían perder o seu posto como médicos. Moita xente, para isto é unha barreira tremenda para acceder ás probas de saúde sexual. Entón, sería moi importante que en todas as cidades houbera un centro de ITS e non o hai. Entón, é algo polo que temos que loitar. E nada, despois eu quería comentar que desde Avante temos o servizo de axentes de saúde sexual que basicamente formanos Stopsida nun curso en Barcelona e despois temos perfiles de Avante pois temos un correo electrónico avantesaudesex@gmail.com ou perfiles en Grindr, en Guapo e consortimos a abrir máis. Desde os cales facemos servizo de counseling, de dar información, de responder preguntas. E iso, concretamente eu levo en Santiago un perfil en Grindr e un perfil en Guapo e agora temos tamén no grupo formadas por Stopsida, pois está Cintia e temos un compañero en Pontevedra, Miguel, que se formaron o ano pasado. E, en principio, eu rematei aquí e agora espero que me fagades moitas preguntas. Ainda que levo o doble do tempo que debería. Podes activar o micro e falar con... Vale.